A segunda fin de semana do mes de xullo, ou para os máis prácticos, do 7 ao 9 de xullo, Vila García celebrará a segunda edición do Vila Blues, un festival que traerá á capital de Arousa a numerosos artistas procedentes de diferentes partes do mundo. E este ano damos un pasiño máis, non? O festival queremos que se converta nun referente tanto a nivel galego como a nivel estatal. Ano a ano vai a ir medrando a implicación tanto do organizador artístico como do Concello, e que cos anos se vaya medrando e vaya madurando, e este ano pois temos un cartel xa de verdadeiro luxo. Son artistas internacionales. Ángela Brown, Sweetcase Brothers, Nacho Pérez y Los Chacales ou Bernard Andersen son só algúns dos artistas que pasarán polo escenario deste evento. Os concertos pola mañá, polas rúas, tal, pois vai ser un pouco de festa da Vila Blues Band, cos artistas que se encontren, que se atopen aquí, vai ser un pouco, pois eso, non? Un encontro tamén co público, cos músicos, as jam sessions, as masterclass, etc. Pero nesta edición non só haberá música, tamén haberá conferencias, baila blues e diferentes actividades relacionadas co blues, pero enfocadas a que poidan participar todos os públicos.